Ola, bo día. Nada, vos axunto unha folla de exercicios do redobre. Son unha chea deles, pero basta con que practiquedes pois polo menos ata o cuarto. Logo, se queredes experimentar cos seguintes, pois sería estupendo. Entón, bueno, mirade que o metrónomo vou no poñer negra a 50 e subdividida a 4 corcheas. Polo tanto, vou facer un cachiño de cada un e que vos quede de mostra. Adentro, un, dos. Segundo. Terceiro. Cuarto. Bueno, que pasedes un bo confinamento. Chao.